Aquí estamos nunha generación que fomos os que empezamos a recoller o entruido, a recuperarlo no ano 63. E logo parou un parou, hasta o 93 fomos. E recuperamos no 93. Si, no 93 estábamos moitos, estes todos que estamos aquí, non sei, Manolo, ti que vai estar no 93. E fixamos depois cada ano, cada 3 anos, hasta o último ano que fixamos. Pero, nos que desde que estamos aquí, deste verano, xa fomos poucos, xa fomos un cuarto, non é? Porque pasamos a señal aos novas da versión nova. Bueno, imos falar un poquinho do Entroido de Arcos, no que se basa. Fai alusión a unha invasión dos franceses que houve aquí na Pontorbeira, onde o povo lutou contra o exército francés no 1800 e algo. Entón, evidentemente, as forcadas, os cavadoiros, eso non poden luchar contra un exército preparado, incluso da parte dos, vindase un poquinho a historia, da parte da xente do povo, tiñan incluso un cañón que non sabían disparar. Vale, entonces o Entroido de Arcos nace un poquinho facéndolle a burla toda esta batalla que houve na Pontorbeira. Como ben dicía José, no ano 63 fui a ver, bueno, a xente que foi con nós despois no 93 cando se recuperou, e a recuperación saliu nunha reunión da Asociación de Veciños, donde a xente que fora no 63 comentou que porque non se facía un entroido como se facía antiguamente. E entonces, claro, os novos que non sabíamos nada disso, viramos alguna foto, pois saltou na chispa de había un entroido en Arcos, e a partir de aí empezamos a traballar ca colaboración da xente que fora no ano 63 e algún comillón ainda fora antes, os cales parte deles están aquí, montámoslo con moito traballo, moitos ensaios, e a partir de aí fomos facendo cada 3-4 anos como parece ser que se facía antiguamente. Son das que me toca un pouquinho axudar a organizar, porque cada vez somos menos, entonces porque para coller os novos e tal, pois temos que xuntar varias veces. Ahora os novos non sabemos desfilar, antes desfilaba todo o mundo porque iban ao exército e sabían desfilar. Agora non temos que facer ensaios e costa moito reunir a xente e quen sepa facerlo. Depois do problema de que a moitos dos vellos parecelle mal que non desfilemos como desfilaban eles, entón aí sempre é un pequeno roce, pero bueno, ao final ímos solventando. Esperamos non perdelo, porque aquí en Mazaricos había outras parroquias que facían o mismo entroido, como é a parroquia de Corzón ou a parroquia de Deva tamén, non? E Coluns. E ao final tamén grazas a eles que nos deixan moitos dos panos antigos que imos recoletando polas parroquias, porque en Arcos moitos non quedan. O que é o Entroido en Arcos vai formado, é un grupo de xente grande, vai formando varios equipos. Para comentar un pouco, diante iría, bueno, o abandeirado, a Guardia Civil que o vai protexendo, hai un barredoiro que é o que vai entrando nas portas das casas, barrendo como se barbeira ou con acebros para picarlle a xente. Atrás vai o general e o exército dos panos, e logo atrás vai o que se lle chama a tropa. No medio da tropa van os vellos, vale, que son cantadores e bailadores vellos, que son os que lle fan a burla aos cantadores e bailadores que van de bonito cos panos. Van os cegos, que como se facía antiguamente se conocían as noticias cantando de feira en feira, o que pasaba nun pobo e cantando no outro, pois levase unha representación de cegos cantando tamén as cantigas que son recuperadas todas, as antiguas, o da sorte do paxaro, que é unha cosa que desapareceu que había nas feiras tamén.
se lleva facendo como antigamente, por eso dá moito traballo, porque imos de porta en porta. Non imos ao medio da feira da picota e o facemos, senón que imos de feira e de porta en porta Que é aldea, non? e aldea en aldea, entonces levanos ao mellor facemos un mes inteiro, un mes e medio, dependendo da xente con que contemos. E nas condicións que teñamos. Porque a chuvia, ao final os panos non se pode mollar, porque hai moitos que teñen máis de 130 ou máis anos. O que se toca se canta no Entruido. Aquí toca xa unha jota típica que é da zona de aquí, que ten moita afluencia. A jota é moi parecida que tocaban por Zón, Deva, que a diferencia é que a jota que se toca aquí ten moito e moi parecido co tocar da beira do mar, é dicir, a xente de aquí tendía máis a ir á zona da Ribeira a buscar cousas ou a facer cousas porque lle quedaba máis cerca, non? Entre eso, pois, o mellor algunha das ruadas que se facían antigamente, e entonces é un toque un pouquinho distinto, tira máis hacia a Ribeira que hacia a montaña. E non é fácil de tocar, porque moitas persoas que veñen aquí a recuperar din que non é nada fácil de tocar. O que para eles ao mellor, Manolo que toca a pandeireta ou o José, que para eles é algo moi fácil que aprender desde pequenos, para a xente que ven de recollida non lle é fácil aprender a jota de aves. Nin o baile. O tema de que a parroquia de Arcos o Entruido, eu creo que o máis bonito que temos é que xuntamos moitas generacións, é que só que é a xuntanza e depois poder comer todos xuntos e os vellos contanos unhas cousas e aprendemos deles así como eles aprenden de nós, como a pasareiro aprender do tema do WhatsApp ou tal, pois eu creo que é importante.